Ola, benvidos a Atlántico TV. Hoxe imos a falar de libros, da industria dos libros, e para iso temos con nós a Marcos Calveiro. Ola, benvido. Hola, grazas, Ana. Escritor, editor e agora, a partir do 1 de xullo, no? Director xeral de Galaxia. Efectivamente. Bueno, tiras un home da casa, entonces digamos que estás cómodo, no? Sí, home, con certa vértixe polo cargo, e, bueno, pola historia da editorial. Fixemos o ano 75 anos, e ver que estivo aí, pois non sei, Freixanes, Casares, Del Riego, bueno, pésame un pouco o futuro cargo aínda, pero, bueno, ben, somos un equipo que xa nos coñecemos, levámonos todos moi ben. Eu creo que, bueno, normalmente xa, agora nestes anos de Soutullo, pois as decisións moitas se consensuaban entre todos os compañeiros. E a idea é seguir por aí. Hai xente que leva moito máis tempo na casa a min, que considero que teñen unha opinión máis formada e relevante de algúns temas, e consultarei con eles. A min me caerán como xefe, pois, os marróns, as broncas, etcétera, etcétera, etcétera. Eso é o que peor levo, porque ata agora éramos todos compañeiros, non? Estábamos todos ao mesmo nivel. E a partir do 1 de xullo, pois... Porque es un pouco máis a cara visible, pero, bueno, as labouras, máis ou menos, seguen sendo as mesmas. Sí, bueno, intentarei seguir levando parte da edición, non a gran maioría como levaba agora, e logo, claro, hai unha serie de funcións económicas, administrativas, de representación institucional e todo eso que me van a ocupar moito tempo. Pero a miña idea é seguir editando libros, claro. Bueno, Galaxia é un selo histórico, ¿no? Dicíamos que fixa 75 anos. Que retos se lle presenta para estos próximos 75 anos? A ver, retos é un pouco o que xa levamos nestes últimos anos facendo, renovar un pouco o catálogo, que entren máis mulleres, máis autores e autoras novos, unha liña de audiolibros, unha liña de lectura fácil, e haberá que ir pensando, a medida que todos estos avances tecnolóxicos nos leven por diante a todos, pois haberá que pensando outras cuestións. É algo fundamental, tratar de elevar pois o galego e a nosa literatura aos máis novos, onde aí sí que temos un déficit importante, e temos que, bueno, pois renovar o parque de lectores que hai en galego. Porque se lee en galego. Leese en galego, malo que claro, leese o que se lee. Representamos actualmente as vendas de todas as editoras de libro en galego nas librerías, estamos por debaixo do 7%, é dicir, que é moi pouco. E somos moitos a repartir ese pequeniño anaco do pastel. A idea é que teremos que tratar de subir ese 7% e chegar a máis lectorado. É curioso, a lectura e as vendas de libro en galego van para baixo, en cambio a calidade literaria, os premios nacionais nos últimos anos en narrativa ou en poesía aumentan, e logo en cambio... Hai quen di, como o resto dos sectores da cultura, ¿no? Que hai demasiadas subvencións. Ti que pensas para a edición? Para a edición, home, comparado co cine, por o audiovisual, levamos unha ínfima parte. Non existen esas axudas. Eu creo que iso é un pouco de mito. Efectivamente, nós ou outras editoras pois chegamos puntualmente a un acordo coa Xunta para unha publicación, ou un concello co que leváramos un premio e logo nos publicamos o libro e tal, pero non é para nada, no caso galego, un sector subvencionado, comparado con outros, cos festivais de música ou co audiovisual. Pero, bueno, a cultura sempre precisa, ¿no? Tamén axuda, ou non? Sí, pero, bueno, a cultura galega é a cultura da nosa lingua. Subvencionar festivais con millóns de euros que traen artistas internacionais que pouco ou nada teñen que ver con a nosa cultura, non sei hasta que punto é deixa logo pouso, quitando o negocio puntual, que o entendo. Negocio, montaxes, hostelería e todo eso, claro. A cultura galega é outra cousa. En Galaxia tendes os autores clásicos de Galicia, ¿no? E esos se teñen que compaxinar cos novos autores. Como facedes? Hai coleccións distintas? No, a ver, hai que equilibrar todo, no? A mesma colección de narrativa, por exemplo, a colección literaria, logo sí que iniciamos hai uns anos unha colección chamada Literaria Ronsel, que era para novos autores que se iba incorporando, pero o catálogo vai equilibrado. Seguimos reeditando os clásicos porque se siguen lendo, evidentemente, e logo vamos incorporando novos autores, e logo incluso recuperando algúns textos
clásicos que por circunstancias estaban descatalogados e que recuperamos hai nada A Orella no buraco, de María Xosé Queizán, que é unha novela das primeiras novelas da nova narrativa galega, que levaba descatalogada moitos anos. Vamos a recuperar ahora Caratense Square de Camilo Gonsar. Imos recuperando tamén títulos do pasado que por unhas circunstancias ou outras, un momento quedaron descatalogados, ao mellor nos 80, nos 90 non se recuperaron, e tamén temos que facer esa labor cultural de que os noves lectores accedan a ese tipo de obras. Non sei se nas editorias, se nesta editorial tenes algún autor estrela. Home, a ver, nos últimos anos, pois non sei, Domingo Villar sigue estando aí, Arantxa Portavales na actualidade, Nerea Pallares, que se incorporou ao catálogo o ano pasado con Punto de Araña, que foi premio García Barros e que tamén foi un éxito, Carmen Baliña con un ensaio sobre as mulleres ingresadas no sanatorio de Conso, as tolas que non eran, que tamén leva funcionando moi ben. Notouse moito eso, a renovación do catálogo, a incorporación de autoras, mulleres, que teñen outras temáticas, outros xéneros, outros xeitos de escribir. Tamén, por outra parte, desde un punto simplemente egoísta, comercial, a maioría do lectorado son mulleres. É dicir, ti vas a un club de lectura, son todos mulleres. Pode haber un home. Vas a unha presentación de libros e a media normalmente sempre son maioritariamente mulleres. E por qué? Que pasa? Que... Eu creo que é algo de sempre, de que hai moito tempo atrás. Eu penso que os homes empezarán co mundial, estarán un mes co mundial así, con orelleiras, tal, e as mulleres, pois a moitas, agora coa selección femenina de fútbol, tal, interesa moito o fútbol. Creo que é unha cuestión de que sempre accederon... A ver, históricamente tivestes menos acceso á cultura. Tivestela hasta prohibida, non podíades estudiar, non podíades ler. Hai moitos países do mundo onde non podedes estudiar, acceder á universidade ou ao ensino, e supoño que esa necesidade de aprender, pero pasa en todos os ámbitos da vida. Ti vas a calquera aula universitaria e a proporción de mulleres é abismal, quitando en algunhas carreiras que aínda tal, en outras son maioritariamente femeninas. A ver, o futuro é voso, eu teño claro, Pero é increíble que aínda non se chegase ao cumio, non? Bueno, o famoso teito de cristal, evidentemente. Se a vosa incorporación a determinados ámbitos laborais é moi recente, ir ascendendo é complexo, pero bueno, hai grandes directivas en grandes multinacionais. Pero presidentas de goberno non hai moitas. No, pero bueno, non me saían a CUBS tampouco. Sí, verdad? Facemos un chamamento. Sí. Mira, antes falabas de dos soportes, non? Como vai o papel en relación ao ebook? A ver, houve un momento que se pensaba que o PAF, o ebook, iba a acabar co papel, que se disparou moito, pero logo agora é unha liña plana, estabilizada, unha porcentaxe certamente con certa relevancia, pero está aí plana, e o papel é co que se sigue vendendo máis. Nos empezamos agora cunha liña de audiolibros, que tamén é novedoso en galego, xa levamos 2 anos, van saindo, porque agora a xente tamén fai moitos traxectos en coche, practica deporte, escoita podcast, podes ir escoitando un libro e todo eso. Eu recoñezo que dos audiolibros non me afago, nin leo tamén en formato digital, é dicir, eu leo en papel, leo moitos orixinais pola editorial en pantalla, evidentemente, pero unha lectura de placer, eu quero o meu papel. Eu recoñezo que aí son un pouco señoro, gusta o papel. E as plataformas, como vos están afectando as grandes plataformas internacionais que favorecen a autoedición? A ver, por un lado, é fantástico, os nosos libros están en Amazon, poden chegar a calquera parte do mundo, pero evidentemente non deixa de ser problemático no sentido que son prácticamente un monopolio, ou aceptas as condicións que che ofrecen ou non estás aí, e moitas veces tens que sacrificar as condicións económicas que che ofrecen para ter esa visibilidade, porque hai moita xente que non busca un libro noso en Google, entra en Amazon e busca un libro noso, polo tanto, tens que pagar esa peaxe e estar nas plataformas. A posibilidade, pois que non sei, un señor de Seúl compre un libro en galego en Amazon e o reciba. Claro, eso abre unhas portas a todo un mercado global que antes eran moi limitadas, era prácticamente imposible. Bueno, xa para acabar, Marcos, ti ademais de editor eres escritor, como compaxinas estas dúas facetas? Te enriquece máis unha a outra? Non as compaxino porque desde que entrei na editorial non escribo. Non escribo fundamentalmente, por un lado, por unha falta de tempo, e por outro lado porque me decatei en estes anos de buscar autoras novas, traballar con elas nos libros, publicalos, que teñan certo éxito, recensións críticas boas, que o lectorado responda.
casi estou máis contento con eso que coas miñas propias obras. Claro, descubrir a alguén que comeza, que debuta cunha obra, que ten éxito, e que ten unha resposta de público tal, é super, para min, satisfactorio, moito máis como os propios libros. Ademais, considero que, a ver, estando na miña propia editorial non me vou autopublicar, é dicir, se nos publicamos 25 ou 30 novelas ao ano, pareceme un pouco injusto que eu ocupe un deses espazos e non lle dei a oportunidade ao mellor a alguén que empeza. Teño algunha novela por aí nunha gaveta, evidentemente, da época da pandemia, que sí que escribí moito, de cando en vez... Esa época creativa. Sí, eu non fixen pan, nin carpintería, deume por escribir. De cando en vez saco unha desas novelas a un premio, se o gaña en algún momento, pois me considero legitimado para publicarlo na miña editorial. Non lle vou a dar a competencia, evidentemente, pero se non, é algo que nestes momentos non me preocupa o máis mínimo. Moi ben, pois nada, Marcos Calveiro, editor. Moitísimas grazas por ter vido e seguiremos en contacto. Nada, grazas a vos polo convite.